Moito deben de quererse os criados de Mazcareñas, moito deben de quererse cando tanto parrafean. Todas as noites sentados nun grande poio de pedra, están parolando solos ao pé do castelo el e ela. Mentira ou verdade, il corre, dende da vila hasta a aldea, que pra no outono casárense teñen a roupa xa feita. Pero hai quen xura e perxura, nunca faltan malas lenguas, que deica que os namorados sallan xuntados da igrexa. Han de pasar moitas cousas e han de nacer moitas herbas, mala cousa neste mundo a condenada da envexa. Mais non van descamiñados os que o casamento negan, pois unha noite de lúa, noite caladiña e fresca, do mes de Santiago, cando todo son flores as veigas, todo é aromas o campo, e doce música a terra, na praza de Vilanova, do castelo onda a cancela, Martiño e Rosa falaban de semellante maneira. Martiño, que diaño tes hoxe? Non falas? Pra estar como moucho viñeches de Asaxe? Se cando te fuches no xalo non estabas. Que frema trouxeche do monte pra casa? Picouche unha cobra, guindoute unha galla, saíronche os lobos, botáronche a fada. Respondel, Martiño, que tes, que te calas? Non sei como te ollo, Garduña eslavada. Non sei como te ollo, e estoume con calma. Que teño? Que teño? Preguntarás, mi maula. Que teño? Direiche. Pois teño e téñoche lástima, traidora. Dios mío. Fiai de rapazas, que din que vos queren, fiai de palabras. Martiño. O Martiño non impórtalle a nadie. Pero home, toleas. Asús, que desgracia, veciños. Non berres e cala. Pero home, si cousas me dis que me espantan, si mesmo das medo, si os ollos che saltan. Martiño, ven, séntate, sosega, descansa. En nada che fixen para o mal que me tratas. Soliña no mundo de nadie mirada. Faltábame agora que ti me deixaras. Pois eu ben te quero, pois eso non marra. Ti quéresme moito, Rosiña, Rosada. Ti quéresme moito, ti dícelo, e basta. O mesmo dixeches a Pedro Balada e a Xan de Ventraces e o amo da casa. Cando hai ano e medio vén ver a labranza, que nunca el viñera, que nunca el chegara. Santísimo Cristo de Ourense me valle. Para que hoxe te axude xa é tarde, rapaza, e eu tolo quería e eu tolo pensaba. Casarme contigo, miña da casta. Martiño, anque pobre, faltar non me faltas, pois coida o que pensas, pois coida o que falas. Pra bulra xa abondan 6 meses de palra, que xa nin que Pedro, ti sei que tes ganas. No, pois, esmiólame co rabo da sacha, mais déixame a honra que é cousa sagrada. Ah, ti andas, Martiño, con malas compañas, ti xúntaste agora con xente malvada, e creces as lenguas peores que a rabia. Fas ben, xa que podes, dende hoxe nai nada de canto pra boda decir che esperaba. Tocante á limpeza, e pois que pensabas, cristal nunca viches que a miña igualara. Rosiña. A Rosiña nin importarlle a nadie. E adiós, se outra queres, proveito che faga. Desta sorte marmurando, Rosa desconsolo chea, facendo como que ría entrou no castelo á présa. Pero anque fai que fagamos pra que se lle non coneza, ela vai limpando os ollos mentres que ruba a escaleira. Na porta, como unha estauta, Martiño morde a lengua, e aunque tose e asubía, como quen non sente penas. Unha da boca lle sae e outra no corpo lle queda. Cando por fin, acordando, pensou no que lle rodea, dixo falando consigo: Ou mente Xan ou mente ela. E logo, tirando ao chao, desesperado, á monteira, añadiu: Non, pois, si Rosa ten o cristal a pureza, xuro a Dios, Xan de Ventraces, que che hei arrincar a lengua.